Ben, pois nada, bo día a todos e a todas. Imos logo dar comenzo a rolda de prensa para dar conta dos acordos de xunta de goberno e logo para pasar a informar a maiores dos cambios organizativos, tanto na parte dos representantes públicos nas diversas funcións e áreas, como tamén internamente na casa, na estructura da propia casa. Empezamos co que menos vos interesa, que a xunta de goberno. Os primeiros puntos teñen que ver todo con licencias, como ven sendo habitual, tanto a cesión do viario e licencia para a construción dunha vivenda unifamiliar na Rúa das Penas, como tamén licencia para a instalación dun ascensor na Rúa Santiago León de Caracas, cesión de viario e licencia para tamén construción dunha vivenda unifamiliar no lugar de Marrozos. O punto quinto é unha cuestión que xa ven sendo anunciada esta semana, que é a supresión do sistema hora na Rúa General Pardiñas e a sustitución fora dos horarios de carga e descarga por esos períodos de 15 minutos para asegurar a rotación. Como sabedes, isto parte do Departamento de Xanduro, a petición do tecido comercial do Ensanche, e o que busca fundamentalmente un sistema de rotación rápida dos vehículos para fomentar os recados e o intercambio comercial nesa zona. Logo hai unha subrogación do 30% do contrato de coordinación e dinamización do proceso de orzamentos participativos entre empresas sectorialmente para levar temas de software, de comunicación e de suministros, que non sei se aparecen no resumo. Inés, non sei se aparecen no resumo, son en Numas, Change Tomorrow e Control e Suministros SLU. Logo temos tamén a prórroga dos locais que están sendo adicados a oficinas municipais de recadación até o verán que ven. Temos tamén unha solicitud de subvención á Consellería de Economía, Emprego e Industria o abeiro da liña pola que establecen axudas para as accións formativas dirixidas a persoas novas, obradoiros, talleres, e faise unha solicitude de subvención de 179.944 euros. Hai tamén a aprobación do texto do convenio que figuraba nos orzamentos, o convenio nominativo entre o Concello e a Asociación de Persoas Sordas de Santiago por unha cuantía de 10.000 euros. Hai tamén a prórroga do contrato administrativo de servicio de implementación do Programa Municipal de Apoio para a Inclusión Social pola cuantía que aí figura no vosso resume, que nas miñas notas é 21.142 euros. Hai tamén a prórroga ata o 14 de novembro da concesión que se está facendo para a xestión da Escola Municipal de Música de Santiago pola cuantía de 47.606 euros. Os pliegos para o novo concurso están preparados, pero enténdese que esta é unha prórroga técnica no sentido de que non se intenta xerar máis incerteza, dado que está a piques de pechar os traballos a comisión entre o Consorcio e o Concello para trasladar a Escola de Altos Estudios Musicais. De feito, está prácticamente rematado o traballo e un consenso, tanto de repartos de espacios como de horarios, e entendíamos que non podíamos abrir un novo proceso agora mentras non se faga durante todo o verán as actuacións que xa que facer e o traslado da escola para poder iniciar o novo curso en setembro. Hai tamén unha devolución de fianza por un servicio de mantemento da calefacción do Concello. Hai a asignatura dun convenio sin contraprestación económica entre o Concello e a Animación Sociocultural e de Tempo Libre Circo 9, un pouco enfocado cara aquel evento que existiu no seu momento nas épocas do bipartito, que se chamaba de Gorra, nas rúas do casco histórico. Hai tamén a aprobación das bases de convocatoria de todos os anos, que son subvencións para infraestructuras e actividades promovidas por asociacións culturais e festas patronais do Concello, que ten que ver con infraestructuras, carpas e axudas para as mesmas, que se chaman Axudas en Especie 2017. E logo, dentro das urxencias, supoño que teña esa primeira para o final para enlazalo co outro,
e continuo ca segunda. Hai a aprobación do texto de convenio entre o Concello de Santiago e a Asociación Cultural Tempo con Xeito, que o que regula as actividades culturais e as programacións en varios locais do ensanche de Compostela. Hai tamén aprobación de adhesión do convenio con a Tringa e a FEGAM, que parte da área de Concha e que ven sendo fundamentalmente unha adhesión que a FEGAM pon a disposición dos concellos para adherirnos á axencia tributaria e poder ter directamente os datos tributarios das persoas que están operando dentro do Departamento de Políticas Sociais como usuarios. Hai tamén a desestimación dunhas alegacións presentadas pola empresa Paco Gómez polas obras feitas no Centro Sociocultural de Romaño Vista Alegre e a imposición dunha multa polos retrasos que houbo na subsanación das deficiencias de 63.123 euros. Como sabedes, o Romaño está recepcionado, no horizonte a apertura co novo curso e dentro do novo contrato de centros socioculturais. Isto forma parte dun expediente aberto debido aos retrasos existentes na subsanación de determinadas deficiencias que houbera no seu momento. Hai unha solicitude de subvención á Diputación de 130.000 euros para o financiamento do que sería a segunda edición do evento Fairway, que sabedes que foi un evento que houbera na Cidade da Cultura no ano anterior, vencellado a potencialidade da posta en valor do Camiño de Santiago, dende diferentes perspectivas, tamén a comercial e a territorial. Solicítase dun orzamento total de 162.000 euros, 130.000 euros, e en principio está previsto que as dúas administracións que apoyen o Fairway en 2017 sexan tanto a Diputación como o Concello de Santiago. E modifícase o convenio entre o Concello e a Fundación Refuxio de Animais. Hubo unha ampliación de fondos por refuxio que aparece contemplado nos novos orzamentos respecto ao ano pasado, que eran de 153.000 euros e que foi a cantidade aprobada ao inicio de ano mentre non estaban aprobados os orzamentos, e o que se fai é ampliar esa cantidade cara ao pactado e que figura xa nos novos orzamentos, que son 200.000 euros. Entón pasaríamos de 153.000 a 200.000 euros. E enlazo isto ca presentación das modificacións tanto internas dentro da casa como nas responsabilidades políticas que acordamos hoxe comunicar e que se notificarán para facerse efectivas en Xunta de Goberno. Empezo polo que vou a diferenciar dous espacios. Un espacio sería o espacio interno da casa, a estrutura municipal, que non está directamente relacionado cas responsabilidades políticas, e logo cas propias responsabilidades políticas e a filosofía dos cambios, que seguramente non colmarán as vosas expectativas, pero que xa fun anunciando que non había que crear tantas expectativas. Empezamos ca estructura interna da casa. Vedes que un dos acordos de hoxe Xunta de Goberno o nomeamento, xa non dende a eventualidade, sino en propiedade do director de asesoría xurídica Xaquín Monteagudo, conhecidos todos por Quim Monteagudo. Sabedes que este é un servicio que Quim Monteagudo viña prestando de maneira eventual mentre non se daba cobertura definitiva. Sabedes que a asesoría xurídica empezou hai uns meses a prestarse directamente dentro do Concello, non a través de ningunha concesión. E o que acordamos, dada a importancia do servicio que se está a crear, é darlle cobertura definitiva á asesoría xurídica para ter os letrados propios, o servicio propio e darlle estabilidade nos vindeiros 2 anos de legislatura, nomear aquí en Monteagudo porque creemos que das persoas que se presentaron ao proceso é a persoa que máis justificado está que preste estas funcións en propiedade pola formación e pola capacitación que ten e polo prestixio que ten. Eso vai a conlevar nos meses do verán a liberación da súa dirección de área que viña prestando dende inicio de legislatura e a cobertura desa dirección de área. A maiores tamén, durante os meses de verán, cubriremos o que foi tamén unha xefatura de servicio da área 6, aquela que se creara ca modificación da RPT e que afecta a centros socioculturais, que afecta a educación e que afecta en xeral a área de dinamización social.
Polo tanto, unha das primeiras medidas será cubrir a asesoría xurídica, liberar esa dirección de área. Sabedes que das 6 direccións de área que tiña o Concello quedouse con 2, son 2 as que vamos a manter. Unha está Ignacio Cerradas, a outra, na medida en que quede liberada por este nomeamento de Quim Monteagudo, daremos de cobertura durante o verán e era toda que tiña que ver con réximen interno e personal. Logo, a maiores, no día de hoxe, acordouse tomar a decisión pola miña banda do cese da xefatura do Servicio de Licencias e Disciplina Urbanística e a cobertura por outra persoa do propio servicio. Viña sendo prestado por Berta Rosón, vai a ser prestado no día de hoxe por decreto por Ana Prieto a partir do día de hoxe. Fundamentalmente, justifícase por unha ruptura de confianza na xestión do servicio, desa xefatura de servicio, e deriva fundamentalmente do que foron as instruccións pactadas en Xunta de Goberno e os acordos e os convenios existentes con Casco Histórico e co Ensanche e a interpretación que se fai no Departamento ao marxen desas instruccións e desos convenios. Nos entendemos que no seu momento se chegou a un acordo dunhas instruccións, tanto no que tiña que ver cos peches cautelares como na interpretación de multas, que tiña razón de ser polo marco legal, que, como sabedes, permitía moita discrecionalidade a hora de interpretalo. Entendíamos que non podíamos xerar agravios comparativos e que o campo de xogo tiña que estar claro. Eso nos levou a facer un traballo importante que serviu para aprobar as instruccións que regulaban a relación do Concello con hostelería, tamén os convenios que se veñen asinando ao longo desta legislatura con Casco Histórico e co Ensanche, o vimos de renovar agora para a programación de actividades, e entendíamos que a interpretación que se estaba a facer estaba en moitos casos ao marxen das instruccións aprobadas en Xunta de Goberno e destos convenios. É por iso que hai unha ruptura de confianza, un cese e unha cobertura con outra persoa nunha zona sensible. E logo, eso é basicamente o que tería que ver ca reestructuración interna dentro da administración. Non pecho algunha outra decisión ao longo do verán. A idea é ter a nova estructura interna do Concello, sobre todo nos postos de xefaturas e nos postos directivos, definida para iniciar a nova tempada política en setembro e aproveitar estes meses para darlle cobertura a esa dirección de área que quedará vacante e a outras coordinacións que xa se foron creando ao longo deste último ano con modificacións da RPT. Por sintetizar, non aumentamos ninguna dirección de área e únicamente damos coberturas dentro da libre designación e do espacio de confianza a determinados postos que entendemos que son sensibles e que son importantes. Respecto a outra parte, a parte máis das responsabilidades políticas, douvos un pouco o enfoque filosófico e a contextualización. A pesar das expectativas, díxenvos en todo momento que o marxen era pouco, por varios motivos. Unha, porque hai unha satisfacción co grupo de goberno, despois de 2 anos de aterraxe e de toma de contacto de moita xente que viña sin experiencia na administración local. Creemos que a xente nunhas condicións moi adversas respondeu maioritariamente por riba do que se pode exixir a calquer cargo público nunha administración e hai unha satisfacción. E segundo, porque nunca houve un goberno con tan poucos efectivos, fundamentalmente porque sabedes que temos a unha concelleira de baixa, aínda que agardamos que a incorporación sexa na nova tempada a partir de setembro, ou a dinámica de equipo, e porque sin esta concelleira somos 9 efectivos para un goberno moi amplo. Sodes conscientes tamén que se no seu momento tivera de alguma maneira cristalizado os convites para entrar no goberno, nomeadamente e especialmente o BNG, e de maneira secundaria, aínda que dentro do principio non se xeraron expectativas ao PSDG, pois a reforma podería ser maior, porque é unha cuestión simplemente de matemáticas e entonces entendemos que a reforma podía ter sido maior, de existir vontade, especialmente no seu momento polo BNG, de entrar no goberno e de asumir en responsabilidades de goberno e poder facer aí un reparto de carga de traballo. A filosofía básica da reforma ten que ver ca constancia de que existen 4 grandes áreas que tiñan unha sobrecarga de responsabilidades e de traballo.
Unha era directamente a da alcaldía e logo 3 áreas que son a que leva Jorge Duarte, a que leva Marta Lois e a que leva, ainda que está de baixa, Branca Novoneira. Entón, os axustes que se fan é basicamente un reparto de cargas destes 4 espazos ao conxunto do goberno. Por qué? Porque entendemos que o resto dos concellos e concelleras levan xa 2 anos na administración, hai un rodaxe e hai unha formación xa para afrontar os retos, porque entendemos que estas 4 áreas obrigaba moitas veces a darlle cobertura a un espacios de xestión que históricamente nunca se lles deu en Santiago porque tiñan acumuladas importantes responsabilidades e o que facemos é pequenos axustes para provocar ese reparto de cargas. Básicamente, cambios en respecto ao actual, o que é o espazo que xa viña prestando de facto de mantemento Rafa Peña vai a pasar a prestalo oficialmente e a maiores o espacio de obras que estaba dentro da área de Jorge, non? Entón, Rafa Peña pasaría a ser o Concello de Medio Rural, mantemento e obras para o reequilibrio territorial. Jorge se quedaría cas outras partes do seu espacio, que é o espacio de urbanismo, planeamento, licencias, disciplina, urbanística, patrimonio, cidade histórica, vivenda, mobilidade, rehabilitación, e a maiores asume unha parte da alcaldía que é a de participación e relacións veciñais. Marta Lois vai a seguir ca portavocía do Grupo Municipal, vai a pasar a ser terceira teniente de alcalde, que non o era nestes momentos e hai ese valeiro. Sigue levando as áreas que levaba xa, que eran a de igualdade, promoción económica, emprego, comercio e turismo, e vaise a liberar dunha cuarta área que era toda vencellada a mercados. Esta área vencellada a mercados vai a pasar a ser levada por Noa Morales, que acumulará o que xa tiña, Xuventude, Deporte e Refuxio Animais con esta área de Marta. A parte de Branca, como até setembro non se producirá a reincorporación e aí mediremos en que medida ela pode asumir a totalidade ou parte do que viña asumindo, divídese como se viña dividindo estos meses e como se viña prestando ao espacio de centros socioculturais. A rede de centros socioculturais seguirá sendo levada por Concha Fernández, a maiores de todas as súas competencias en políticas sociais, diversidade, economía social, maiores, saúde, humate e cooperación, e o que é a parte de festas e cultura vai a seguir sendo levada dende a alcaldía, tanto por min como por gabinete de alcaldía. Eu libero a maiores unhas determinadas áreas, unha é a de réximen interno, persoal, que xa estaba a levar María Rozas, pero a maiores todo o que ten que ver ca contratación e arquivo, que son cuestiones que estaban escritas a alcaldía e que van a pasar a depender ahora tamén da área de María Rozas, que mantén a área económica e a de persoal, e a maiores tería os espacios de contratación e arquivo, e tamén todo o que ten que ver con innovación e informática, administración electrónica, modernización da casa, que tamén estaba escrito a alcaldía, pasa a ser levado por Sanduro, que pasará a ser o Concelleiro de Medio Ambiente, Convivencia e Innovación. E, basicamente, quen permanece como diputado provincial e que a área de educación é Manolo Dios, e creo que son esas todas as variacións que hai. Por resumir, como vedes, faise un reparto de cargas, un reparto de carga de traballo, porque nos parece a maneira de encarar con millor éxito a segunda fase da legislatura, dendo convencemento de que hai unha satisfacción alta co traballo que veñen prestando, de que o reparto de cargo de traballos permitirá liberar tanto para outro tipo de accións o espacio da alcaldía, de Marta Lois, de Jorge, e no seu momento habrá que ver tamén de Branca, e tamén dende a limitación de non contar con máis efectivos, porque o problema de quitar e poñer é que teces dun sitio e desteces de outro. E creo que con eso é un bizcoito.
póñome a vosa disposición para calquer pregunta da Xunta de Goberno ou desta cuestión. Si queredes, se está todo dito. Falaba de que unha das áreas con máis carga era de Jorge Duarte, pero entendían que se lle carga máis. Bueno, liberáselle de toda a sección de obras, que non é menor, e da cuestión de mantemento, que, aínda que viña sendo prestada por Rafa Peña, era sin competencias. Entón, unha tramitación administrativa importante. Evidentemente, Jorge vai seguir ca dirección e co planeamento de grandes obras, todo o que ten que ver ca intermodal ou con grandes obras tipo Vista Alegre, esta piques de rematar, Montero Ríos, ou que poda ser Castro Ondouro, pero para o resto da tramitación, obras todas de pos, pequenas obras, intervencións na cidade, todo o que está vencellado ao PAN e o mantemento, que formalmente sí que o viña prestando, pero non cas competencias en Rafa, vai non liberar bastante, non? Entendíamos que a zona de participación en relacións veciñais, que ten o Consello de Relacións Veciñais e de participación, é tamén un espacio de proxección política que el presta ben, porque ten gran capacidade para esa intermediación, pero non é comparable ao espacio de obras que ten unha carga importante no día a día. Perdón, é que non entendí ben. Grandes obras, entonces, pasa a Rafa? Non. En Rafa pasa a ser o Concelleiro de Medio Rural, que só era maiores de mantemento e obras para o reequilibrio territorial, non? É dicir, o que serían todas as actuacións, fundamentalmente toda a tramitación de obras, máis alá de que en planeamento en grandes obras intermodal ou grandes actuacións pode seguir dependendo de Jorge no día a día, o que sería toda a estructura vencellada ao PAN, que está na estación de autobuses, pasa a Rafa, que entendemos que está a facer un gran traballo aí, que de alguma maneira había que facer ese recoñecemento e tamén de alguma maneira liberar unha das tres grandes áreas a maiores de Marta e de Branca. Alguna cousa máis? Non sei como interpreta. A alcaldía deriva todo o tema de réximen interno. Persoal se viña prestando María Rozas para maiores contratación e arquivo en María Rozas. Deriva participación en relacións veciñais en Jorge Duarte e deriva innovación e informática en Xanduro. En alcaldía queda vencellado lingua, relacións institucionais, a portavocía do Xunta de Goberno e, temporalmente, cultura e festas. Preguntádemo todo agora, Calade para sempre. Como se chamaba o lugar ese onde se celebraba a romaría do Partido Popular ali nun monte? Montefaro era? Era Montefaro? Que ali iba Fraga, Cuña, seguro que o actual presidente tamén iba ali. Ou polo menos seguro que o ten visitado, porque era un lugar de concentración e peregrinación no seu momento do Partido Popular. Pois eu prefiro o presidente que ten altura institucional e exercen da colaboración e a cooperación que o presidente cando se coloca a camiseta de Montefaro. Cando se ponga a camiseta de Montefaro non me agrada porque incumple o espacio de colaboración institucional e introduce a cuestión partidaria, non? E entonces introduce no debate cuestións que forman parte da construción dese espacio de cidade entre todas as administracións. Non me sinto interpelado por esa sutileza. Además, me parece que é pouco sutil e pouco afortunada. O Concello non só está cooperando ca Xunta en cuestións que son competencia da Xunta, porque o Monte do Gozo é competencia da Xunta, a titularidade da Xunta sempre foi competencia da Xunta, pero son moitas as reunións que se teñen celebrado no Concello por cuestións urbanísticas e se ten colaborado con turismo. Non me sinto interpelado pola cuestión dos camiños, porque estaba dese día que asinamos o protocolo de colaboración
e o Concello está traballando, eu mesmo asistín a varias reunións para a posta a disposición de terrenos e coordinación, e, polo tanto, non entendo ben como interpretar esas declaracións máis alá do sesgo partidario e dunha posición de camiseta a Montefaro. E non me gusta porque me empezo a quedar só na reivindicación dun espacio de cooperación institucional. Hubo un momento despois das eleccións autonómicas que pensei que iso iba a ser posible, pero como algún xa deu o pistoletazo de saída as eleccións municipais dentro de 2 anos e colle unha carrerilla de kilómetros, pois vexo que o fai con toda a maquinaria institucional. Eu creo que é errado e que deixa bastante no debe da calidade democrática do que debe ser a interpretación da función institucional. A maiores, tanto o Concello como a Consellería de Cultura como o Goberno Central levan meses traballando no borrador do documento que se entregou ao xefe de Estado para convocar o Real Patronato. Estamos a piques de pechar ese borrador xa totalmente pactado con todas as administracións, que permitiría duplicar o investimento de cara ao 21 e ao 26. Son moitas sesións de traballo e aí entra o esforzo económico de todas as administracións. Tense feito unha proposta tamén no seno do consorcio de coordinar todas as actividades culturais para non duplicalas e que sexa ese un lugar de coordinación dos grandes eventos culturais. Polo tanto, bueno, pois non sei, terá que ser os que son sutiles os que aclaren por que o fan. Eu creo que ese ruido non é positivo, hai que traballar en silencio. Eu estou convencido e así se me ten asegurado tanto na visita no seu momento como estas semanas que vai haber Real Padroado, que vai vir o xefe de Estado, que temos que ter un documento para realista que aumente as inversións, que vamos a entrar a pagar todas as administracións, que hai vontade, que nos movemos polo 21 e polo 26 para a cidade e que colaboramos todos, pero este tipo de declaracións non axudan, non son agradables. Logo mandaremos vos tamén un resumo, porque eu entendo que, claro, eu viña con chuleta, non sabes? Esta non me la vamos a mandar. Claro, que dixo así os nomes, a persona que vai ocupar a xefatura en licencias de disciplina urbanística, Ana Prieto xa estaba traballando É do propio departamento. No departamento, non? Que toma o relevo de Berta Rosón, pero xa estaba, non sei se as ordes de Berta Rosón ou... Estaba a formar parte da estrutura do departamento con diversas responsabilidades ao longo dos anos. Bueno, pois nada, pasad un bo fin de semana, tede cuidado co lume, se bebedes moito máis, pita, non saltes a cacharela así